Isa, Benedita Sánchez, a ver si anda por ahí. Estás en directo. Cuidado co. Xa, é que non volví. Está la niñera, está la niñera. Hola. Moi boas, benvidos e benvidas, veciños, veciñas, autoridades, visitantes e, como non, por suposto, as homenaxeadas. Un placer para nós estar hoxe aquí. Nesta fermosa aldea de San Pedro de Pousada van pasar moitísimas cousas durante esta xornada. Primeiro de todo, Raúl, Bruno, que tal estades? Moi ben, contentos de estar hoxe aquí. Home, non podía faltar os mozos da Arousa aquí en Ríos. Pero antes de comezar, a alcaldesa Eva Barrio, como anfitrioa, gustaría darlles a benvida. Bueno, hola. Bos días a todas e a todos. Moi benvidos ao Concello de Ríos. Moi benvidos a San Pedro de Pousada. Antes de nada, quero dar as gracias que hoxe nos acompañan aquí o presidente da Diputación, Luis Menor, e o conselleiro de... No. Vale. E o conselleiro de Emprego, José González. Quero darles as gracias porque non só están aquí, sino que colaboran no festival, aportando económicamente e tamén apoiando sempre ao noso rural. Hoxe é un día importante aquí en San Pedro. Nunca San Pedro tuvo tanta xente, nin tantos persoeiros importantes. E quero tamén darles gracias a Ione, ás fillas de Casandra, a banda da Balbina, a Carla, a Paula e a Yolanda Castaño, que hoxe non puido estar porque está maliña, é unha lástima. E bueno, nada, agradecervos, a verdade que estou emocionada de ver tanta xente, agradecervos a vosa presencia. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, Eva. Nos sentimos pois ese cariño dende que chegamos, a verdade. Ímolo precisar porque é a primeira vez que os mozos da Arousa estamos a presentar así un acto destas características. Pois así é, Bruno, tiñamos moitas ganas de estar hoxe aquí. Cando recibimos a chamada de Rubén, bueno, máis ben a videochamada, sorprendernos moito, sobre todo que xa é a 17ª edición deste Latexos do Rural, entón valoramos moito o traballo e non podíamos ter máis ganas de estar hoxe aquí. Sí, porque somos moi conscientes de todo o esforzo que leva a organizar algo así, este tipo de eventos. Este organízase a través da Asociación Sen Ánimo de Lucro e Asociación Cultural da Castaña, e nós tamén somos mentes creativas neste tipo de eventos porque formamos parte da Asociación Arousa Moza, dali de Vilagarcía, e quen sabe se algún día poderemos sumar forzas para facer máis cousas xuntos. Por todo iso queríamos mostrar o noso agradecemento a Rubén e a todo o seu equipo por ter contribuído desta forma tan grande ao rural galego en xeral. Hoxe temos que dicir que inauguramos aquí na aldea de San Pedro unha ruta que pretende apadriñar e amadriñar a esas mentes que deixan un mundo mellor co seu traballo e que nas súas obras pois sempre teñen o rural presente, a importancia do rural e da súa xente, por suposto. Sí, agora vou ler porque non quero errar ningún dato. Esta ruta do talento na aldea de Ríos comezou no ano 2013, onde un dos veciños máis antergos destas terras, o Castiñeiro, apadriñou por aquel entonces o actor Javier Gutiérrez e o adestrador de baloncesto Moncho Fernández. Dende aquela, a ruta do talento foi españando as súas raíces
por aldeas como Marcelín, Castrelo de Cima e hoxe chegamos a San Pedro de Pousada. Ao longo dos anos, as afilladas e os afillados dos nosos castiñeiros creceron e cada día son máis numerosos. Si, podemos nomear xente como Roberto Berino, María Doceo, Xosé Neiras Vilas, Irene Villa, Asociación Discamino, Norberto López Amado, o Padre Ángel, Tanxugueiras e Benedicta Sánchez, que dende que veu por primeira vez non volveu faltar. Así que un forte aplauso para ela e para todos eles. O obxectivo desta ruta é agradecer, empoderar as mentes de luz e, por outro lado, poñer o foco no noso patrimonio natural e crear un aliciente turístico nesta zona do sureste ourensán. Este ano a organización de Latexos do Rural quiso dedicar este día e este castiñeiro ás mulleres creativas que a través das súas letras, das súas notas, das súas receitas, das súas imaxes, das súas palabras ven e viron no rural unha fonte de inspiración, unha fonte de diferenciación, unha fonte que podemos ser unha potencia. Bueno, agora imos vos pedir que a medida que vayamos nomeando vos acerquedes. En primeiro lugar, María Pérez e Sara Faro, integrantes do grupo Fillas de Casandra. Carla Rivas, actriz Nobel na película do Corno. Silvia Corneira, solista do grupo A Banda de Balbina. Begoña Vázquez, nacida neste concello e mellor chef de Galicia 2024. Paula Carballeira, Premio Nacional de Narración Dramática. Por último, como xa comentaron, non pode acompañarnos hoxe, pero mandamoslle un forte abrazo e que se recupere o máis pronto posible a Yolanda Castaño, Premio Nacional de Poesía. E sin esquecernos, por suposto, de Jaione Camborda, Concha de Ouro do Festival de San Sebastián. Todos estes aplausos son para elas e, por suposto, tendo aquí un ano máis a Benedicta Sánchez, e tamén o presidente da Deputación, Luis Menor. Pois van dicir unhas palabras e logo pois destapamos a placa deste ano. Bueno, pois, perdón, paguei un segundo. Bo día a todos. A verdade é que é un placer estar aquí en Riós, estar aquí nun acto tan emotivo e do que tanto orgullo sentimos. Bueno, en primeiro lugar, lóxicamente, darlle as gracias aos, mellor dito, reconocer a labor dos e das recoñecidas, dos premiados hoxe, porque realmente son todos moi merecidos e por lo tanto esa é a primeira reflexión. A segunda, moi importante, pois ese sentido de orgullo que hai por un acto como este. Un acto como este non é fácil organizalo, é o mellor fácil organizalo en Vila García, non? Con 30.000 personas, pero aquí é moi difícil organizalo e é moi difícil que a xente responda. E isto só é posible cando o acto realmente ten sentido, enraiza no povo, enraiza dunha maneira moi clara. Aquí somos capaces de facer algo importantísimo, que é, de un lado, reivindicar o noso orixen, a nosa natureza. Aquí están centos de anos da nosa historia, o noso motor de vida, o noso motor económico, o noso respeto ao medio ambiente. En definitiva, eso é un dos obxectivos fundamentales deste festival, deste acto. E por outra parte somos capaces de engadirlle algo increíble, engadirlle o talento, ademais o talento en femenino neste caso, o cual ten moitísimas características positivas. É dicir, por un lado, efectivamente, aquí non solamente vivimos do pasado, temos pasado, temos presente, sobre todo queremos ter entre todos moito futuro,
pero por outro lado tamén recoñecemos que esta nosa sociedade non é unha sociedade que tamén que o está, celebrábamos as letras galegas, celebramos o noso idioma, celebramos a nosa cultura, pero tamén celebramos o noso futuro, e o noso futuro está aquí en todos recoñecidos neste acto. A Diputación está aquí solamente para axudar. Pídese que este para axudar, estará para axudar en todos os ámbitos. É o que nos corresponde, colocarnos nun segundo plano, con total humildade, pero con total decisión de apoio a estas actividades, porque creemos na provincia, porque estamos orgullosos da provincia en todas as súas manifestacións. E, por lo tanto, eso é o que hoxe humildemente vimos a decir aquí. Tendernos ao vosso lado. Estamos apoiando todo tipo de iniciativas como esta, que sin vos e sin os organizadores sería imposible. Remato xa, además de dar de novo os parabéns a recoñecidas, neste caso, remato xa con dos recoñecementos que son de pura xusticia, non? Por un lado, efectivamente, a súa alcaldesa, a Eva. Eva, eu coñezo hai moito tempo. Eva é unha grandísima alcaldesa. O problema que podes ter con Eva é cando pide pro seu povo non lle podes dar. Ese é o que lle podes ter con ela, porque por o demais, que non é ningún problema, é unha virtude que, obviamente, é unha loitadora por o seu povo, está orgullosa do seu povo, sei que está feliz do seu povo, e, por lo tanto, moitísimas gracias, Eva, e moitísima forza para seguir loitando por o teu povo. Merece. E de outro lado, a un grandísimo fillo deste povo, deste concello, como é Rubén. Podemos dicir que Rubén é o talento, é a pasión personificada por as accións que leva a cabo, por todas as empresas que leva a cabo, pero sobre todo por o seu povo, pide constantemente ese recoñecemento, cree no seu povo e así é moi difícil fallarle. Rubén, por moitos anos máis, desa forza, desa implicación, entre todos seremos quen de sacar a Riós e Ourense para adiante. Moitas gracias. Buen día. E como dicía, é todo un placer ter connosco hoxe aquí a Benedicta Sánchez. E xusto antes de descubrir a placa, pois queremos que comparta unhas palabras con nós. Estivemos almorzando xuntos, ten unhas anécdotas maravillosas relacionadas co Castiñeiro, entón imos dar a palabra a Benedicta. Non teño palabras. O que sí podo decir que estou moi feliz con este pueblo que eu ignoraba que existía porque non o conocía, e gracias a Rubén que viñen aquí a Riós, non? E contemplar estes castiñeiros non sei, me enternece, non sei, non teño palabras. Entonces, solo decirles que estou moi agradecida, que non teño palabras para dicir o que sinto, non? É moi interno, moi interior, e non sei. E agora sí, chegou o momento. Imos descubrir a placa conmemorativa que recoñece un dos veciños máis antigos desta aldea, o Castiñeiro, entre Benedicta e o presidente da Deputación para o nacional.
tendo aquí connosco toda unha gañadora da Concha de Ouro do Festival de San Sebastián, pois imos deixar que sexa Jaione a que faga os honores e lea esta placa. Bueno, pues moito honor, a verdade, Lela. Vamos a ver, porque es que tiene as gafas. Carai. A vosa creatividade dignifica o noso rural e a nosa lingua, e iso fainos sentir aloumiños nas raíces. Jaione Camborda, Yolanda Castaño, Paula Carballeira, Carla Rivas, Begoña Vázquez e Silvia Cerneira, precisamos vos máis que nunca. Os castiñeiros estamos vos eternamente agradecidos. Seguide, por favor, seguide. San Pedro de Pousada, la Pousada de 19 de maio de 2020. Moitas grazas a todos e a todas. Outro dos obxectivos de la Tesos do Rural é acercar as estrelas os nenos e as nenas do noso rural, para que vexan que sí, que se pode chegar. Por iso no día de onte, Paula Carballeira e Yolanda Castaño impartiron unha masterclass para ese talento emerxente que poden ver en Carla Rivas. E queremos dar paso á mente que fixo o seu primeiro evento neste concello cando tiña só 14 anos, e que hoxe xúntanos aquí a todos e a todas para celebrar 17 anos de compromiso coas súas raíces. Rubén Ríos. Bueno, entender que teño, se tú non tiñas palabras, Benedicta, eu teño o corpo encollido agora. Teño o corpo encollido porque, bueno, porque os anos de traballo están dando froito. Por lo tanto, eu primeiro quero dicirme a todos os veciños, visitantes, moitísimas grazas. Agora falando, por exemplo, vindo no camiño co conselleiro con José, decía que convocatoria, e iso non é mérito meu, é mérito de que dun xeito ou doutro vos tamén creedes, non? Grazas a todo o talento feminino que temos hoxe, Silvia, Paula, Begoña, Carla e fillas de Casandra. Grazas aos mozos da Arousa por vir, porque se vos quere moito é porque estades dando unha imaxe a nivel estatal da xuventude galega que o necesitamos máis que nunca. Forte aplauso para elas, para eles, para Jaione. E me gustaría que dixeran as palabras Jaione e despois en 30 segundos tamén escoitarvos que sentides, quero ver que sentides neste momento. Pois, como di Benedicta, ¿no? Ten poucas palabras. Quizás, bueno, dar as gracias, por suposto. É moi fermoso ter unha árbore que nos apadriñe, ¿no? A tantas mulleres que me acompañan hoxe moi talentosas, e que foi un ano ademais moi importante, creo, moi prolífico para a cultura galega, ¿no? Con moito recoñecemento, e creo que é fermoso tamén que bueno, que a cultura e a natureza estén da man, ¿no? Decía Federico García Lorca que él escribía para que lle quixeran, ¿no? Eso é algo que sen dúbida un artista tamén desexa, ¿no? Pero tamén engadiría, ¿no? En diálogo con él, que eu ruedo o que amo, ¿no? Hai que amar, eu creo que é un motor moi importante da creación, o amor á terra, ¿no? A natureza, ao ser humano, aos animais, e iso é o que nos fai, nos inspira, ¿no? Entón é moi bonita esta fusión. Para non excederme, porque quero que tamén que teñan tempo as miñas compañeiras, simplemente decir que isto que é centenario, ¿no? que ven do pasado cando eu non estaba aquí, para min ten que ver tamén coa cultura, ¿no? Que facemos cultura inspirándonos no pasado para falar do presente e cantar ao futuro. Con moitas gracias. Pois mira, a mí costame moitísimo resumir, pero vou ser breve. É unha honra compartir ademais esta placa con xente nova, emerxente, con premio nacional, con Begoña, con Jaione Xana, Benedicta, que me enamorou, que me emocionou e que, bueno, eu teño unha relación moi estreita con xente maior, sabes, que traballo con xente maior nunha residencia de maiores, e a min isto emociona moito. E se teño que resumir o meu día de hoxe,
Eu son Silvia Cerneira, creei unha personaxe que se chama Balbina, unha nena que saleu do rural, que o rural forma parte dela, aínda que escapou do rural e só quere conservar ese rural para o turismo. Ao final, donde naces, tamén forma a túa personalidade. E a miña sensación de hoxe recordoume cando eu tiña 5 anos e estaba nunha agrupación folclórica, daquela chamábase Coros e Danzas, de Valga, que é o meu concello, e íbamos a facer as alboradas, nenos de 5, 4 anos, gaiteiros, tamborileiros, bailadoras, bailadores, todos así, nos cas mans na cintura, eles cas mans detrás do cu, e quilómetros por barro, esquivando esterco, esquivando cajadas de vaca, que era así, cos zapatillos recén lustrados, e hoxe esta camiñata hasta aquí estábame evocando esas alboradas de ir cos zapatiños limpios detrás dos gaiteiros. E non sei, emocionoume moito, a verdade é que eu conocía a Ríos solo por Rubén Ríos, non sei nin o apellido de Rubén, sei que é Rubén Ríos, e hoxe estou agradecida a ele ao seu equipo porque coñecín realmente Ríos e sei por que Rubén Ríos é Rubén Ríos. Gracias a todas e vémonos ao concerto, Hola, bo día, eu teño un pouco máis que porque te falei moitísimo xa só quería darvos as grazas especialmente a Rubén, que fomos familia durante un tempo na serie na que traballamos os dous, e despois ver que el fai todas estas cousas. E no meu caso é un orgullo que un castiñeiro apadriña unha carballeira. Meu pai tamén estaría moi orgulloso. Miña nai chamase Cabana, se a carballeira Cabana non podo negar de onde son, ni tampouco as miñas orixes. E eu só quero compartir convosco tamén o meu orgullo por estar hoxe aquí nesta placa e tamén por levar o galego, neste caso un Premio Nacional de Literatura Dramática, de Teatro, son a primeira muller galega que o leva, e é un gran orgullo para mí facelo cunha obra escrita en galego que chama atención sobre os nosos valores, sobre a nosa lingua, a nosa cultura e a educación, que é do que vai a obra que escribí. Para mí o que estades facendo é unha mostra diso, de lingua, de cultura, de educación e do que en realidade somos nós, no fondo. Moitísimas grazas. Bueno, eu estou bastante acostumbrada a falar, pero ahora non quedemos en palabras. Bueno, eu quero dar as gracias a todos os meus veciños, a toda a comarca, porque tuve un apoio tremendo durante toda esta temporada. Sentíme querida, e o día que recollín o premio en Coruña, sentín que estabades todos conmigo, verdad? Sempre se dice que nunca eres profeta na súa terra, e eu sinto un pouquiño profeta, a mellor son un pouco a excepción. E nada, decir que estar agradecida, que pensaran en min, bueno, que levo a castaña por bandeira, e que nada, que o premio, o sea, o plato que se gañouse con todo o produto de aquí: castañas, setas, ternera ecolóxica e berzas da nosa horta, así que o premio é para todos. Primeiro, dar as grazas por invitarme, polo recoñecemento. É un orgullo esparcir a nosa cultura e a nosa lingua fora das nosas terras. Gracias a Falione por permitirme facer iso. Nada, eventos como estes son moi necesarios para darnos conta da importancia da nosa cultura e da calidade que temos, que a veces parece que non nos lo creemos, sabes, do todo. Eso, temos que coller máis forza e que temos moito arte en Galicia, que hai que empezar a mostrarlo máis, así que moitas grazas. Coita, sí. Pois para non estar aquí hoxe é unha auténtica chulada ver a todas estas mulleres aquí recoñecidas e formar parte pois deste día coa nosa música, pois ao final é toda unha sorte. Tamén pois o noso proxecto se basea no que supón o tempo, o paso do tempo, pois cantámoslle a todas as nosas antergas. Entonces, pois bueno, isto de algún xeito tamén é algo que vai a perdurar durante todo o tempo, cando estemos aquí, cando non estivemos e cando non esteamos, así que bueno, nos cantamos tamén por todas elas, pois por acompañarvos e estar aquí con todas vos hoxe. E nada, pois vamos a cantar un anaquiño de a nosa canción da Taraboa, o Retrovision. Así que bueno, cantade con nós para todas elas que saben.
Moitas gracias. Bueno, como vos dicía antes, moi agradecido á veciñanza, pero isto non sería posible se non tiveramos nestes momentos a unha alcaldesa como Eva Barrio que facilita tanto as cousas e que das primeiras veces que me reunín con ela pareceume mal unha cousa, que quere máis esta terra máis que a min, case. E dixen eu, que ben atoparse con unha persoa así. Gracias, Eva, por todo o que estás facendo na situación na que estamos. Luís Menor, moitísimas gracias, é a primeira vez que ven presidente da Diputación a este evento. Estamos moi agradecidos aos veciños, o meu equipo e toda a xente, porque necesitamos uns aos outros máis que nunca, porque siguen estando, queren estar e temos que coidar isto. Por lo tanto, grazas, agradezco moito a túa presenza hoxe. Pero a idea de facelo eu aquí non foi miña, foi deste señor que temos aquí á miña esquerda, que é o conselleiro de medio rural antes, agora de emprego, e cando lle contei o proxecto creou moito nel e díxome, pero temos que acercarnos a San Pedro de Pousada. E eu, meu Deus, San Pedro de Pousada, eu viña aquí con 8 anos con papá Hermógenes a repartir a carne na festa, non? Aquí fixeron o polígono agroforestal, que despois nos dirá José os anos que levaron traballando nel, e cando cheguei aquí ver esta natureza, esta limpeza, o traballo que se fixo foi tamén porque decidimos leválo a cabo aquí. Por lo tanto, moitas grazas por o vosso apoio. As demais autoridades presentes, pero eu ali onde vou normalmente síntome en débeda ca vida, porque me esperan cun sorriso, porque o que me espera con mala cara xa non lle miro pela. Entonces, ao longo destes anos fun a distintos lugares, se dan apertas e a veces hasta se dan recoñecementos. Por lo tanto, este ano eu quería recoñecer tamén neste noso Latexos do Rural a facer unha mención especial a Son de Aldea, que é un evento que vos recomendo espectacular, que o que fan é xuntar a veciños, darlle clases de interpretación en un recorrido durante toda unha mañá, pois ves interpretar aos veciños, como hoxe podemos ver os nosos gaiteiros e as nosas pandereteiras, que a súa creatividade, a súa música, pois a nos fainos máis fortes como este castiñeiro. E me gustaría pois dar un aplauso, non sei se están por aí os de Son de Aldea, están ali, aplauso para eles, por favor. Alfonso, porque outro ano apadrinaremos neste momento. Temos un concello amigo que llevamos dar un fuerte aplauso, o Concello de Vedra, o seu alcalde e o equipo, por favor, ven aquí, ven, traerme esos ensayos, por favor. Moitas gracias. Como estás? Nada, o Concello de Vedra sempre é un concello que foi moi amigo para nós e sorprendeume moito cando fun ali o seu compromiso ca Camelia, porque debido ao cambio climático e outras circunstancias que estamos tendo nestes momentos, pois cada día a nosa vegetación, a nosa riqueza a veces síntese ameazada. Entonces ele está facendo un gran traballo de recuperación que ahora non lo contará Carlos da Camelia. Entonces ali, mentres estamos bailando e tomando un vermú, vamos a plantar unha camelia, e quedará unha camelia plantada nesta bonita aldea de San Pedro, iba a dicir Castrelos, de San Pedro de Pousada. Por lo tanto, queremos facerlle un recoñecemento que yo vai a dar Benedicta. Dámose moito traballo hoxe, Benedicta. Vamos a acertar a ver calé e é este non este. Entregas yo ti a Carlos e darlle un abrazo. Aquí. Ay, mira, eso. Bueno, vamos a leer si son capaces. Vamos a hacer que abrir. A ver, sí, vamos a abrir. Un programa da presbicia tamén.
Isto é unha castaña de Sargadelos. Unha castaña de Sargadelos. Moitas gracias, Rubén. A elegancia da camelia e a grandeza do castiñeiro únense neste 22 17 edición de la Teso do Rural para facernos ver que unidos somos máis fortes. San Pedro de Pousada, 19 de maio de 2024. Muchísimas gracias, Rubén. É certo, Rubén, un gran amigo de Vedra, e Vedra, un gran amigo de Rubén. Eva, tamén, moitísimas gracias, conselleiro, presidente de Deputación, compañeros alcaldes, compañeros todos. O talento de Galicia todo reunido aquí. Antes estaba falando co meu compañeiro, co presidente alcalde, estes de Ríos e Rubén teñen máis talento xuntos aquí que calquera acto que faga xuntas. É que é increíble. É un mérito. É un orgullo este por delante que somos galegos. Viva Galicia, viva o galego, viva a Camelia e viva os castiñeiros e viva Ríos. Nada máis, moitas gracias. Ben, e nós aquí hoxe somos uns convidados durante estes días que fixo moi mal tempo. O meu equipo, o cal tamén lle quero dar un forte aplauso a Carolina, a Merichel, a todo o equipo, un forte aplauso para eles, a María de Trasora. Pois sabedes que nos tratou moi ben estes días os veciños e veciñas de San Pedro, porque este castiñeiro non é noso, é do veciño do Siteo, e nos deixaron os tractores, el Ligio, do Masmino, e despois, aparte de iso, nos cuidaron moito estes días. Entón me gustaría que eses veciños e veciñas de San Pedro se acerquen aquí. Un forte aplauso para eles, por favor. Acercados. Conselleiro, entregarlle tú placa. Eligio, vamos. Aí está. Por favor, acercaivos, girademos hacia ali. Muchas gracias. Perfecto. Ahí, hacia ali. Sí. Vale, ahora sacamos a foto, cuidado. Ahí estamos, lo conseguimos. Luis. Vale, gracias. Gracias por cuidar tamén estes castiñeiros. Moitas gracias. Podedes volver aos vosos sitios. Moitas gracias. Gracias. Vale, muchísimas gracias, chicos, vente por aquí. Recordade que agora temos sesión vermú amenizada pola banda. Falta o conselleiro. Conselleiro, pois, unhas palabras, por favor. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Eu logo de falar Rubén Ríos, xa pouco máis se pode decir máis aquí en Ríos. En primeiro lugar, a felicitar pois as homenaxeadas, sobre todo porque representan un talento femenino e tamén moi xoven, e creo que é motivo de orgullo para todos os que estamos aquí, non? Agradecer a Rubén pois a invitación a estar hoxe aquí nun festival que ten moita tradición, son 17 xa edicións, e ao mesmo tempo tamén, bueno, pois que se pudera facer onde decíamos en San Pedro de Pousada para poder falar un pouco tamén do que a Xunta pois pretende neste tipo de actuacións como son os polígonos, non? Agradecer, personalizo na alcaldesa de Ríos pois todo ese esforzo de alcaldes e alcaldesas que entenderon
a importancia que ten para o rural recuperar terra agraria, tratar pois de desenvolver esa actividade facendo o que sempre se fixo aquí, porque aquí non íbamos traer outra cousa que non foran castañas ou gandeiría en extensivo ou todas esas actividades que sempre houbo aquí, non? Eu, que son un convencido do rural, creo que hai que poñer en valor o que temos e o que somos. Pero tamén decirlle a xente pois xoven como os mozos de Arousa, pois que hoxe estamos aquí nun sitio, en San Pedro, que está a prácticamente 2 horas de Madrid co AVE. Eu viñen hoxe de Vigo e levoume pouco máis de hora e media chegar aquí. Quero dicir que hoxe temos un rural con boas comunicacións, temos un rural coa paisaxe extraordinaria que sempre tuvo, temos un rural cunhas vilas e cunhos povos que temos que entre todos recuperar e, sobre todo, temos unha terra extraordinaria. Dende a Xunta de Galicia puxemos en marcha a Lei de Recuperación da Terra Agraria de Galicia, hai 34 polígonos agrogandeiros. Isto que está hoxe aquí, saben os veciños de San Pedro de Cusá, estaban agora debatindo de quen era o castiñeiro, e temos que dicir que aquí se está facendo a investigación da propiedade de 94 hectáreas. Botamos a vista para lá, todo o que está limpo é o polígono agrogandeiro que non ten outro obxectivo que recuperar o que sempre houbo aquí, que son soutos de castaños, que son un bo exemplo. Eu lembro, fai prácticamente 2 anos, cando vin aquí estaba todo cheo de maleza, casi non se vían algún destes castaños. O que temos que facer agora é, na ladeira que lle corresponde, recuperar, plantar máis castaños, e na parte da lá, pois haberá discusión se ten que ser frutais ou se ten que ser viñedo, porque tamén é zona de viñedo. Pero o que se trata é de que estas 94 hectáreas, en lugar de estar abandonadas, recuperen o seu antigo esplendor, den valor engadido, den cartos a xente que ten que volver a vivir no rural. Eu fui prácticamente 6 anos conselleiro medio rural, traballei moito neste hábito, ahora son conselleiro de emprego, comercio e emigración. Pero teño vos que decir que nestas competencias loitarei sin ninguna dúbida para darlle ao rural o que se merece, que é un futuro esplendoroso como sempre tivo tamén no pasado. Moitísimas gracias. Pois agora a banda de gaitas e pandereteiras de Ríos vai nos deleitar cunha canción tradicional. Recordade que agora temos sesión permú que tamén será amenizada pola banda de gaitas e pandereteiras. Tamén informar de que o foro para comida xa está cheo. Eso non rematou o día, senón que sobre as 5:30 marcharemos cara a zona de concertos en Ríos
onde disfrutaremos da música de Fillas de Casandra, dos Platinos e da banda de Balbina, e para rematar, a música con a gramola. E se queredes colaborar co festival, pois hai a venda camisetas e tamén lotería de Nadal, que xa nos comentaron por aquí que sempre toca, entón hai que mercala. E para rematar este acto, como non podía ser de outra forma, tendo aquí os mozos da Arousa, vamos colocarnos, non? Senón non sai ben. Cal é o festival con máis raíces de toda Galicia. Latexos do Rural. E agora, se queredes aproveitar para sacar fotos cos castiñeiros, cas homenaxeadas, ou con nos, pois agora é o momento. Bueno, que antes, como eu son nova en todo isto, a veces os nervios pódenme e olvidéme do principal, que é darlle as gracias, por suposto, a Rubén. A Rubén, que é o noso embaixador frente ao mundo ahora mismo. E que vamos a seguir remando xuntos e traballando polo ríos. Bravo! Bravo! Pasalo ben, grazas a todos, tamén tedes por aquí a Champi Muros, que tamén o coñecedes se queredes compartir con el tempo. Este é un festival ahora para compartir, veciños, veciñas, mozos da Arousas, grazas, Benedicta, conselleiro, presidente de Diputación, Eva Barrio, alcaldes, demais, alcaldesas, grazas, artistas homenaxeadas, pasadeo ben e abrazádevos, que necesitamos abrazarnos máis que nunca. Gracias.